Ola, hoxe imos falar dos pronomes. Ai, os pronomes, eh? Cantos problemas levan dado. Ese, che o digo, ese, axúdate con iso, ou o sempre recurrente, el se o perdeu. Os pronomes son como os pozos do purín. Semella que non valen para nada, que só serven para almacenar merda ou desfacernos de algún cadáver, se é preciso. Pero, que sería do noso rural sen ese cheiro característico? Ese cheiro que emociona a multitude de galegos licenciados e cualificados que traballan fora das nosas fronteiras. Os pronomes, sabendo utilizalos ben, son moi útiles. Pero aquí xa estamos metendo pena a braña. Porque, vexamos, hai tres tipos de colocadores de pronomes. Tres tipos de falantes. En primeiro lugar, temos os falantes nativos aldeanos, no peor sentido da palabra, que colocan perfectamente todos os pronomes, incluídos os de máis dificultade como temido dativo de solidaridade. Vexamos. Sobre chamar pouco. Ben, pero estes non teñen mérito ningún, porque son seres primitivos, aillados, en serio perigo de extinción, carecen de interese. Vayamos a outro tipo, o segundo tipo, os que poñen os pronomes ao revés de todo. Non poñen un con xeito, nin que os tollan. Vexamos. Pois te digo, te xuro, cheguei ali, vin o exame e mo replantexei. E me dixen para min, o tes que facer? E que me desenrolei moi ben co tipo de exame. Me gustou moito, como me quedou. Son de Deus como a todos, que se lle vai facer? E o terceiro tipo... Ah, sí. O terceiro tipo son os que poñen o pronome antes e despois do verbo. Os que non arriscan. Así non hai fallo. E prometo vos que existen. Isto... Isto cho arreglamos cho nun momentiño de nada. Chegando a este punto e visto o grave problema nacional que supoñen os pronomes, dende esta humilde sección queremos facer unha proposta. E a proposta é moi directa. Fora os pronomes da nosa lingua. Para que os queremos? Podemos vivir sin eles, ou que? Ola. Ei. Oiches, collín MP3. Levo para ir correr pola tarde e despois xa deixo no seu sitio. Non, mellor deixa despois a María, que xa pediu onte para escoitar pola noite. Vale, pero pola noite non dixera que ia quedar co mozo. Sí, pero dis que gusta facer escoitando, como amiga de Sarah Connor en Terminator, non sabes? Ai... Xente ben rara. Que hai? Andrés do Barro, as incribles páncreas, Anxo Quintana, e moita xente da vida social e cultural deste país que motiva a nosa proposta. Por iso, queremos dicir alto e forte, por un país libre de pronomes, non máis escravos lingüísticos, pola liberdade, todos temos dereito. Fora os pronomes da nosa lingua, fora os pronomes da nosa terra.